Estamos no Conservatorio de Ourense. Primeiro ensaio despois da extraordinaria experiencia que tiveron en Medinaceli. Todavía sinten a emoción vivida no Palacio Ducal, de onde volveron co segundo premio do primeiro concurso nacional de orquestras profesionais de conservatorios. Levaba xa os cursos que levo aquí na orquesta esperando poder sair a tocar así, facer un concerto fuera do conservatorio. A verdade é que fíxome bastante ilusión que puidéramos facer isto. A ver, ao final o obxectivo era algo que nos facía moita ilusión a todos, entón o esforzo extra que supuso vir outras clases a maiores ou ensaiar máis forte para conseguir uns resultados mellores, ao final pois foi recompensado. Metía un pouquiño de presión, ademais coa xente aí mirando, pero ao final é acostumarse é o que teñen as orquestras. Pero a verdade é que tocando bastante ben, de feito, creo que en xeral a todos os que estábamos alí tocando gustounos bastante como estábamos alí tocando, o sea, gustounos como soou, gustounos o sitio, la verdade é que moi ben, moi boas sensacións. A min gústame moito tocar e viaxar á vez. Entón, pois, al ir con amigos, pois, xa fai moi divertido. Ao principio estaba nervioso, pero logo ao empezar a tocar, pois, me fun relaxando. É unha experiencia bonita porque tocas cos teus amigos e podes estar con eles bastante tempo e aprendes como é tocar nun sitio desa magnitude. Pues viajar a Soria fue difícil porque son muchas horas, pero me lo pasé bien con mis compañeros y de vuelta igual. Tocar pues es mucha presión porque al final tienes ahí al jurado que te está viendo y estás muy cerca y fue bastante presión, pero me sentí apoyada con mis compañeros. Fue una experiencia muy importante que me marcó mucho, lo pasé muy bien y aprendí muchas cosas. Nos conservatorios profesionais a orquestra é unha materia obrigatoria no grao profesional para todas as especialidades de corda frotada, violín, viola, violonchelo e contrabaixo, pero no de Ourense, ademais, convidan a participar alumnos de vento e percusión para poder formar unha orquesta sinfónica. O seu fronte, desde hai máis dunha década, a profesora Raquel Carrera. Como docente, e hoxe en día que é moi difícil, máis que antes, sempre é difícil, pero é certo que nas últimas xeracións sí que se está vendo un cambio de retención da atención, de que os rapaces realmente se interesen por unha disciplina como pode ser a música, e máis no noso eido, que eu me dedico sobre todo á música clásica, é todavía máis difícil, pois sí que me serviu ou me axudou a motivalos de algún xeito, e que eles teñan un obxectivo polo que traballar un pouquiño máis ou polo que poñerse a estudiar, non? Que, bueno, realmente temos un alumnado bastante bo nese sentido, é moi disciplinado e tal, pero non deixan de ser nenos e adolescentes. Entón, a mí iso axudoume un pouco como docente nese sentido, porque se xa custa o ter este tipo de actividades paralelas, sí que notas neles outra receptividade, outras gañas de facer as cousas. Hai momentos de baixón tamén, pero sí que está ben. E a nivel profesional persoal, por dicir, para min tamén foi un reto, claro, de manter ese nivel, de mantelos a gusto, de tirar por eles, pero ao final aprendes moito da experiencia, por suposto. Eles e eu tamén. Detrás do éxito acadado en Soria hai moitas horas de traballo en grupo, pero tamén de xeito individual. Gracias a que teño algún profesorado colaborador, ao que lle estou super agradecida tamén por todos estes meses que tamén nos acompañaron a Soria, que dá moito traballo, porque claro, é unha masa moi grande, estamos falando que son 50 e pico alumnos, claro, é imposible ir un por un e atendelos, entón, si é certo que o traballo orquestral é o fundamental, pero ás veces sí que tamén temos que facer un traballo de fondo, de separalos un pouquiño e tal. Entón, esa é a tónica, primeiro, do máis pequeno e ir ampliando máis grande cando as cousas empezan a sair. Tiveron que interpretar dúas composicións, unha obrigada, a última sinfonía de Haydn, a outra unha posta de Raquel, unha peza de Emily Mayer. Uns días antes tocaban na igrexa de Santa Eufemia, en Soria deron o mellor de sí e chegou a recompensa. En momentos difíciles el violín es como un apoio muy, muy importante,. porque sientes algunas veces que la vida se te va de las manos, pero el violín sigue ahí para apoyarte. Yo le dedico todos los días, aunque sea un poquito, pero intento estudiar pues al máximo porque al final hay que aprovechar el tiempo. Y mis compañeros, muchos se ríen porque tú qué haces tocando música clásica cuando hoy en día lo que es el reggaetón, es el pop, y la verdad es que no lo entienden, pero bueno, yo sigo adelante porque a mí qué más me da, si a ti te gusta el reggaetón, pues vale, perfecto. A xente cree que a música clásica é aburrida, pero non é así, porque depende de como o mires, pode darte outros puntos de vista de como é a música. Eu empecé no conservatorio obrigado, pero logo gustoume moito e seguín estudando e practicando os dous instrumentos que toco agora. Que instrumentos tocas? O violonchelo e a viola. No medio da semana, que estás indo dun lado para outro que non paras, a mí o violín reláxame bastante. É unha forma como de desconectar, tocar en casa, ademais obras que che gustan moito. Eles xa non entenden os seus días sen a música.